poño exemplos. A Marea nos emenda a totalidade da sección 8ª dice os orzamentos son insuficientes, pero na emenda de transferencia de créditos minora 11 millóns de euros. E logo amplía con novas peticións para que non teñan problemas os presidentes. Pero o BNG, que fai outra lista tamén boa, minora 83,3 millóns de euros. E logo mete unha lista enorme de peticións. Pero o problema principal xa non é este. O problema principal é que se fan vostedes trampas ao solitario e o saben. Porque os tres grupos, para non ter que decir que sacan, o que dicen é, facemos todo isto tirando de que? Tirando de compromisos xa existentes e firmaos e que hai que pagar. Os tres grupos ou ben sacan das transferencias ao SPI, ou ben sacan das transferencias á xencia, que é a que vai a facer as obras, ou ben sacan das concesións que hai que pagar porque están comprometidas maioritariamente por os gobernos do bipartito. Nós non decimos que está ben usar o tema de aplazar o pago. Seguramente se gobernáramos en aquela época do bipartito tamén o faríamos. Pero deixenos polo menos pagar os compromisos que vostedes comprometeron. Entón, o que non podemos é facer as trampas de decir, non, para non decir que saco, quito das transferencias das cousas que hai que pagar. E saben que é ilegal. Por eso, porque casi o 90% das emendas que propoñen sacan cartos de partidas que están comprometidas por gobernos anteriores e que é obligatorio legalmente pagar, temos que votar en contra destas emendas.